Pois habrá que estar atento, porque de verdade que a imaxe é desoladora. Bueno, Rocío, vamos a traer outra imaxe que me impresiona, e me impresiona moitísimo. É o tema co que abreamos este Hora Galega, e mirade por aquí que é o que estades sufrindo en moitas explotacións de ovino en Galicia, Obviamente trosqueades as vosas ovellas e que xa non sabedes que facer coa lá, mirade por aí toneladas e toneladas de lá que están nas explotacións galegas porque ninguén a quere, pero é que nin regalada a levan das explotacións, Antes, dende a China mercábase moitísima lá, pero dende hai uns anos non lles interesa en absoluto, teñen a súa propia lá e xa non mercan en Galicia. Entón, o que van facendo os gandeiros é pois ir acumulando en sacas nas súas propias explotacións, movéndoas de sitio e incluso hai naves onde meten sacas cheas de kilos e kilos de lá. Nós hoxe quixemos averiguar exactamente que é o que está pasando para que non se merque xa lá e que ninguén a queira, se non a queira na China porque non ten outras saídas. E mirade, fomos á explotación de Javier, en Lugo. Ali vai metendo lá en sacas e imaginadevos para ir traballando ten que ir movendo esas sacas porque ten tantas que xa non lle deixa espazo. Obviamente ten case 600 ovellas e o problema non é un problema, é un auténtico problemón, mirade. A lá pasou de ser un produto primario a ser un residuo. Non ten outra explicación. Non é que tuvera moito precio, pero cubría charrapa. Estes últimos anos xa non a recollen. É un estorbo. Eu creo que a exportación parou, os lavadeiros tamén pararon. Non sei, é un cúmulo de cousas. Tens que acumulala, o correcto sería tela dentro, a veces tela dentro te estorba e tens que botala fora, é un inconveniente. Cantas ovellas tendes vos aquí? 4 debo haber sobre 600 cabezas. Vale, sobre 600 ovellas. Sí. Non sei canta lá poden xerar... Este último ano creo que foron entre 4 sacas destas grandes do pienso, ben prensadas de berros de lá. Estamos falando de, claro, un residuo anual grandísimo, non? Claro. É que 4 este, 4 o siguiente, 4 do ano anterior. Nós tuvemos suerte que fomos desfacéndonos de algunha por algunha persona que facía proxectos de horta, estas cousas, pero non sei, hoxe igual hai unhas 8 sacas ou aí. Podemos ver a que tenes acumulada? Sí, podemos verla sin problema. Eses 4 daí serían os máis novos. Hai contas outros 4 e xa haberá outros 2 por abaixo. Esta leva es de maio ou así. Desde maio. Sí. Lá está sucio porque está directa do animal. Pero, sí, pero está intacta, non está... Desde que está ben. Sí, non está podrida, non está... Este para que podría teria que pasar un montón de tempo. A saca máis antiga de hai cantos anos pode ser? Pode ser de 3 anos. Aí está. Bueno, pois está ben. Está ben. Non ten, máis, sí. Non ten o mesmo color que a outra porque é máis bella, pero está en bon estado. Sí. Porque pregunta, alá non se pode tirar o lixo común? No. Bueno, é un produto que non é fácil de compostar, nin se descompón as prisas. Tú date conta que aí hai sacos de 3 anos, asumiuse, pero tú quítala, as fibras están ben. Unha das cousas que me comentabas antes era o tema das exportacións. Baixaron as exportacións de lá. Sí. Quen era o máximo que o país que máis importaba lá? O que máis tal era China. E agora... Non é que baixaran, cortaron redondo. Cortaronse completamente. Isto empezou, cando empezou o tema da viruela ovina, supoño que sería un motivo de seguridade para China, ou non sei. Está parado, o sistema textil do noso produto está parado. Ei, rapazas, para, stop. Para de mai. Onde ides tan cargadas con este barreño? Pois isto é lá que rapamos as nosas ovellas, entonces vamos a lavala ao lavadoiro. Vamos facer a recreación, o proceso artesanal da lá, como se facía antiguamente. Porque despois as colchas quedan moi bonitas, e os cojines. Veña que non hai tempo que perder, dalle, veña. Cargade con ela. A ver, Neri, como vai o proceso? Moi ben, A min dá a impresión de que tú xa fixeches isto moitas veces, Neri? Moitas non, pero sí, algunhas sí. Mira, deixasme probar a ver como me queda a min, a ver se me queda máis blanca que a ti. Veña, molla a lana. Mollo. Molla nunha presa para non a soltes que che se vai toda. Tens que refregar a laga, sí. Refrego ben refregado? Sí. A ver. Contra a pedra non, cagastas, contra as mãos. Se me vai cansar o lombo, Neri. Dicen por aí atrás, por menos mal que non tes que lavar un caldeiro cheo de roupa, pois tamén é verdad. Dalle, Jesús, non pares porque esteu aquí que... Estou cardando a lá, preparar xa para que as mulleres podan fiar. Que é o que estás facendo tú? Sí.
Ahora estiras así. Balanceando aí na madeiriña, eso como se chama? Esto chamase fiar. Fía. Pero vexo que tiras por ela, aí na que estira. Ai, claro. E así xa estaría lista para coser ou aínda non? Pódese facer así, entonces despois podes facer os calcetines máis gordos ou máis delgados. Mira, tú que estás facendo que tú estar máis industrializada. No, No. no, o que pasa é que na casa dos ricos xa había unha máquina. Ah, carai, entón xa sei quen era a rica daqui do pueblo. Non, non, É que lle dou ao pedal, ai, Sí. caralla. Aí vai, que te pode dar voltas. Aí vai. é que eu teño que pousar chulo. Ai, pero que lá, tú tens moita... E teño moito que facer. Moita práctica. Hai moito que facer, dice. Flor, temos aquí fora que pareces a cociñeira do grupo porque hai que tinguir, non alá. No me ha preguntado si estoy haciendo el café. No estoy haciendo café. De momento non. No, estoy teñiendo lana. Aquí veis, tenemos la lana con alumbre. A continuación, la pasamos al color. En este caso, estamos usando cáscaras de cebolla. E a última parte do proceso xa é facer a nosa obra, como Maruja, que é o que estar facendo. Que estou facendo aquí un tapete para unha mesa do comedor, de lino da casa. E que tal se che dá o tema de coser con lana? Dáseme ben, si, xa fixen un mantel, xa fixen varios cojines, xa fixen varias cousas. Tú xa eres experta. Que tal o pasades nestas xornadas e nestes obradoiros? De maravilla o pasamos, porque estamos ben, estamos relajadas, estamos moi ben. Pásanos a tarde volando.